A titular de Emprego e Igualdade quixo coñecer de primeira man as instalacións da empresa Congalsa, que en 2020 recibía o premio da Xunta á Responsabilidade Social polas súas boas prácticas. María Jesús Lorenzana destacou a aposta da firma emprazada na Pobra pola igualdade, xa que conta cun plan de igualdade e diversas medidas encamiñadas a facilitar a conciliación, como o teletraballo, a flexibilidade das xornadas ou o servizo de gardería. Hai un dato da Organización Internacional dos Traballadores que me gustaría resaltar, é que as empresas como Congalsa que apostan pola igualdade laboral e tamén apostan pola súa produtividade, solen aumentar entre un 5 e un 20% a súa produtividade. Polo tanto, noraboa a esta empresa porque son, como digo, fundamentais para o emprego na comunidade autónoma e grazas tamén en nome do Goberno por traballar connosco e da nosa man en implantar esas medidas de igualdade na comunidade autónoma. Neste senso, a responsable autonómica anunciou que a Xunta está a crear unha certificación galega de excelencia para recoñecer as boas prácticas en materia de igualdade laboral. Na actualidade, a Xunta destina 16 millóns de euros a apoiar a conciliación, que se materializan, por exemplo, en axudas para compensar a reducción de xornada. Este ano o Goberno destinamos a través da nosa Consellería máis de 16 millóns de euros en conciliación. Estamos traballando nunha nova lei de igualdade laboral que precisamente intentamos fomentar o que xa está facendo Congalsa, que implantar esa racionalidade, ese uso ou ese bo uso nos tempos de traballo que permitan conciliar a vida persoal coa vida laboral e tamén que permitan afrontar ou fomentar a corresponsabilidade. De igual modo, a Consellería de Emprego e Igualdade ten en marcha unha páxina web e un campus virtual de formación en igualdade laboral.